Ser breve, espero poder aclarar un pouco a situación na que estamos con 8 de agosto, non sei con cantos graus hai fora, con un sol maravilloso que nos acabamos de perder nas últimas horas. Farei o posible. Por favor, señor Villar, continúe. Podo continuar. Farei o posible un pouco para aclarar, dicía, a situación na que estamos a día de hoxe tamén, que as persoas de boa vontade que asistiron a este pleno preocupadas polas afeccións que podría ter sobre as súas vidas, sobre as súas terras, este debuxo que acabamos de ver e comentar, vean para as súas casas tamén coa maior tranquilidade posible. Unha parte da tranquilidade xa deu o alcalde na súa primeira intervención, co cal realmente o que falamos a seguir de pouco axuda a maiores. Díxonos que ia coller os papeles e ia devolvelos para Santiago. Lástima é que non nos dera xa hoxe ao conselleiro de Medio Ambiente, que estivo inaugurando unha rampa no San Bartolomeu, que os levara nun paquete e hoxe nos dixera aquí que Hernández xa levara todos os papéis para Santiago e que poderíamos quedar tranquilos. Pero veña tranquilidade nun sentido. Primeiro, non estamos ante un proxecto en que se fala dun proxecto. Trátase simplemente dun estudio informativo, non dunha obra, senón un estudio informativo de mobilidade. Quer dizer, son papeles, papeles e papeles co único sentido de ter titulares de prensa. O que está aí debuxado a curto prazo e probablemente a medio prazo e algunhas das cousas nin a longo prazo non se vai facer absolutamente nada. O único que a Consellería de Medio Ambiente e na súa axuda o Goberno Local de Moaña e o alcalde fixo neste caso é sementar a alarma, restando transparencia no proceso, sementar a desconfianza entre os veciños e levar a unha situación como a de hoxe de desconfiar de todo. Entón, o primeiro que tiña que dicirlles a todos é que, por parte da idea que tengo BNG, é que poden irse vostedes tranquilos para a súa casa porque nada do que está aí debuxado se vai levar a cabo. Por unha razón, porque non hai cartos para facelo. E nada máis, e nada máis. E nada máis. Quero recordarlles... Quero recordarlles cando aparece este proxecto. Quero recordarlles que para o conselleiro de Medio Ambiente hai só 2 anos e medio a circunvalación de Moaña non era prioritaria. Non era prioritaria, non había por que facela. Que o que había que facer era o desdoblamento da autovía, perdón, da vía rápida en autovía ata a Portela. E estiveron 2 anos e medio embobándonos con que ían desdoblar a vía rápida, o corredor, en autovía. Ao final, resulta que hai 6 meses chegou o resultado que non había empresa nin cartos para facer esa obra. Iso que era un proxecto que debía mover en 25 anos 358 millóns de euros, que non se din tan fácil, e que non se consiguen tampouco tan fácil. Cando chegou a ese punto, o Conselleiro de Medio Ambiente e o alcalde probablemente tamén, e outros alcaldes do Morrazo tamén, se deron conta dunha cousa, que dentro de 3 meses hai unhas eleccións, e que resulta que este goberno do Partido Popular, a través da Consellería de Medio Ambiente, non gastou nin en Moaña, nin no resto do Morrazo, nestes 3 anos e medio, nin un euro. O único que fixo foi a rampa de 54.000 euros no San Bartolomeu que inaugurou no día de hoxe onde estivo o alcalde e o conselleiro. Perdón, fixo algo máis. Puxo
creo que 200 pivotes polo medio da vía rápida para evitar accidentes. Creo que neste momento deses pivotes, consello tamén do señor alcalde a Hernández, xa non quedan que máis que 2 ou 3 no medio da vía rápida. 2 ou 3. Ese foi o investimento en Moaña, da Consellería de Medio Ambiente. E como hai eleccións dentro de 3 meses, con que convencemos os veciños de que fixemos algo? Dado que facer obra non podemos dicir que fixemos, porque non fixemos nada, imos facer papeles, imos mandarlle papeles. Mándanos uns papeles recesos, uns papeles coñecidos xa en boa parte, sabendo que non van poder leválos a cabo. Primeiro, porque o seu mandato remata ou en novembro, ou en febrero, ou en xaneiro, ou en marzo. E ao mellor siguen, e ao mellor non. En segundo lugar, porque nos orzamentos deste ano, nin do ano que ven, nin a verano do seguinte, non figuran os 16 millóns para facer esa obra. Non figuran ni un euro. E ademais, están dicindo que en investimentos únicamente os xustos. Que ocorre? Que, dado que non se poden facer proxectos, dado que non hai orzamentos, imos vender fume, imos vender ilusións, vamos dicirlle aos veciños do Morrazo que nos preocupamos por eles, que traemos obras, que traemos proxectos que ao final van quedar en nada. Por lo tanto, nese sentido, non se preocupen que esta obra non se vai a realizar. En segundo lugar, teño que dicirlles que a pesar diso, tamén hai unha seria responsabilidade en non coñecer a historia da mobilidade e da rede viaria no Morrazo e do traballo que se leva feito, porque parece que algúns conselleiros e algúns alcaldes acaba de chegar onte e non se enteiraron de todo o que se leva feito, e así nos traen cousas que xa foron desbotadas polos veciños. Pero cantas veces vai haber que dicirlle que non e non? Non pode ser, e iso nós non podemos calalo, que o señor alcalde chegue na primeira intervención diga, ai, gracias á comisión, gracias aos veciños que me abriron os ollos e me explicaron cousas que eu non vira. Pero como pode o responsable político de Moaña vir ao pleno diante de 125 ou 150 veciños e dicirlle que o proxecto que os leva preocupando durante unha semana, 10 días, resulta que veo aquí, apareceu caído no ceo, non se sabe que non fixo, el non o coñecía de nada e, ao mesmo tempo, agora descubrironlle que non lle gusta. Oiga, por favor, creo que é algo de respeto por sí mesmo, porque entón estáse desacreditando como alcalde, se non se enteira que fai, é algo de respeto pola nosa inteligencia, pola inteligencia de todos ustedes e pola nosa. O primeiro que faría a Consellería sería consultar co alcalde, consultar co goberno local que eran eses papeles. E o alcalde tiña a obriga de sabelo, como sabe a Federación de Asociacións de Veciños a Chamusca, como moi ben di no papel que escribiu, porque no ano 2008 xa se presentou unha parte diso que aí está, e este pleno reuniuse e aprobou unhas alegacións. A Chamusca reuniuse e presentou unhas alegacións, as que, dali a pouco, en marzo seguinte, cambiou o goberno e non contestaron para nada. O increíble é que o goberno novo que entrou en 2009 non contestara as alegacións, seguira tirando para diante e nos presente 3 anos despois prácticamente os mesmos papeles. Naquelas alegacións se lle dicía a conexión entre a Meixoada e a PO 551 que non estaba contemplada, vale. Dicíaselle o trazado desde a Porta do Sol ata o Carrachal, así como lo presentan, non. A Corporación de Moaña non vai a aceptar que se aterre toda a vaguada de Meira, nin vai a aceptar que se aterre toda a vaguada do río do Inferno, non vai a aceptar que se aterre ou que se destrúa toda a zona que vai do Carrachal ata a Porta do Cego. Non vai a aceptalo. Hai que buscar outras variantes constructivas se é que queren
que se poida levar este proxecto adiante. E dixo tamén, é tan importante como a variante é a mellora da PO 313, a mellora da PO 551, a mellora da mobilidade e da seguridade, no que non se fixo absolutamente nada. Agora sí, agora en xullo volven a aparecer os papeles en que é unha cuestión prioritaria e moi importante, e non o volven a traer de cara ás eleccións, pero en 4 anos non fixeron nada. E diredes vos, dirán vostedes, de onde saiu a idea entón de levar desde San Chilán ata San Martiño o ramal para unir con Cangas? Pois miren, da cabeza de algún técnico, dos brillantes técnicos que ten a Consellería, naturalmente axudado e apoiado polo seu responsable. O alcalde, que estuvo no pleno do ano 2008 en que se votou que non se quería o tramo de circunvalación tal como estaba debuxado e que era así, tamén sabe que no ano 2010, a principios de 2010, a directora xeral de infraestructuras, que por certo, durou pouco, daría pouco, botaron fora, non se sabe por que cousa extraña que metera a pata, non sei que, nos volveu a saber dela, desapareceu do mapa. Pero aínda en xaneiro, febreiro de 2010, aínda era directora xeral de infraestructuras, chamounos a Santiago e ensinounos a segunda parte. Dixo que a idea deles é que se debía levar a circunvalación desde a PO 313 ata San Martiño. E dixémoslle, mire, isto, mándanos os papeles, alá os discutiremos, alá os falaremos, pero a nós parecemos que isto non vai a ir a ninguna parte. Bueno, vale, moi ben, aquí queda, xa falaremos no próximo mes, deixei de ser alcalde, pasaron 2 anos e medio, cesaron a directora xeral de infraestructuras e aínda estou esperando que nos devolvan a chamada. Daquela, os concelleiros coñeceron esa proposta e coñeceron a todos os veciños porque se publicou íntegramente na prensa. E teño que dicilo para a tranquilidade das persoas que viven na zona da Xalde, de Sabaceda, de San Martiño. É un ramal totalmente innecesario. Non fai falta absolutamente para nada. Únicamente se defende por unha comprensión totalmente equivocada do que é a circunvalación de Moaña, entendéndoa como unha segunda vía rápida para chegar a Cangas. E iso non é. Iso non pode ser a circunvalación tal como foi debuxada nas normas subsidiarias xa no ano 1984. Non ten esa finalidade. Para iso decidiron facer unha vía rápida. Alá está a variante de Moaña, a circunvalación de Moaña ten outro sentido. E non necesita meterse polos terreos que levan a Xalde e que levan a Outeiro do Cruceiro. Non necesita. Hai outras posibilidades e o plan xeral, tal como foi aprobado, contemplas de mellora da rede viaria. Porque hai que ter en conta unha cousa. A variante, a circunvalación de Moaña, no seu tramo que vai desde Meira ata o Carrachal, ten unha función interior para nós, para os veciños de Moaña, non para ir a Cangas, para mellorar as posibilidades de circulación no interior da vila, no centro da vila. Pero, ollo, vai unida ao desenvolvemento urbanístico. Se hai desenvolvemento urbanístico, será necesaria e haberá que facela. Se non hai desenvolvemento urbanístico, como é o caso neste momento, non é necesario. Quer dicir, estamos de un proxecto de planeamento há moitos anos. Neste momento o Concello é propietario xa por cesión de varios miles de metros cuadrados en que ten que ir un tramo moi importante da variante. Por qué? Porque ten que darlle saída, se algún día se construe, e hoxe podemos ter todas as dúbidas que queiramos, o plan de sectorización do Rosal 2, o Rosal Sur. Necesita ter unha saída, a Xunqueira 2, porque non me digan vostedes que non se está colapsando o tráfico entre toda esta zona do Rosal Norte. Iso é inevitable, pero este tráfico non ten necesidade de ir a Xalde para airearse. Temos que dar unha carretera que permita a articulación interna do crecemento urbanístico de Moaña.
Se hai crecemento, poderá facerse ese vial. Se non hai crecemento, non é necesario para nada. Pois ben, o capricho do vial de Unión con Cangas é unha creación, é un invento dos técnicos e do conselleiro que neste momento leva a Consellería de Medio Ambiente. Isto ten uns responsables e hai que dicilo. Remato xa. Nos mantémonos na mesma posición que votamos no ano 2008. Mellora da rede secundaria, mellora da PO 313, mellora da PO 551 e, sobre todo, firmeza nas propostas, non promesas electorais. E, en vez, respetando e aderíndonos, adiantando que vamos votar a proposta que se nos fai desde os veciños de Sabaceda, que vamos votar a favor, eu creo que habería unha proposta máis contundente e máis seria, que sería coller e votar, mandarlle todo o paquete do plan de mobilidade viaria á Consellería de Medio Ambiente, o señor Hernández, e dicirlle que se en decembro ou en marzo volve ser conselleiro, que hai quen ten dúbidas, hai quen non, pero hai quen sí, se dentro de 4 meses volve ser conselleiro, entón que chame o Concello, que chame os veciños, que chame os grupos políticos, que chame aos técnicos e falemos en serio. Falemos de que necesita a rede viaria, ten a rede viaria de Moaña. Que falemos como se deben solucionar e que nos diga onde están os cartos e que os poña en riba da mesa. Se non é así, o que nos está facendo é tomar o pelo. E lamento profundamente que o alcalde colabore con esa tomadura de pelo do Partido Popular da Xunta de Galicia, os veciños de Moaña e o Concello de Moaña. E sobre a comisión, remato xa, o BNG vai a ir a comisións que se nos convoquen, pero tamén quero dicirlle aos que con boa fe e boas intencións pensan que a comisión pode ser un avance para algo, que este goberno local leva xa constituídas 2 comisións, unha comisión de sanidade e unha comisión contra os desahucios. Tanto os membros da comisión de sanidade como os membros da comisión contra os desahucios están xa, despois de un ano de tomarlles o pelo, están cansados de que esas comisións non sirvan para nada, porque é a maneira de levar os problemas, os debates a outro sitio onde os que asistan acabarán cansándose e olvidándose do asunto. Vayan tranquilos, volvo a dicilo, non estamos chamando, sería moi fácil e outros o farían, neste caso, outros o farían. Vayan tranquilos, non estamos chamando a ninguna rebelión, aínda que, como dicía Manolo, se siguen para diante, pode habela. Vayan tranquilos, isto acabará en nada, onde empezou en nada, porque é nada, é a responsabilidade, en calquera caso, de quen aquí nos truxo, para dicirnos no primeiro turno de palabra que isto era unha broma, que non sabía nada, que lle chegou en paracaídas os papeles e que estamos todos de acordo, estamos todos contentos e que do dito nada de nada. Moi ben, pois, se nada de nada, non hai problema ningún. Nada máis, moitas gracias. Cambias como da rodillo. Mira, pero hai unha cousa que todo o mundo conoce, por favor, hai unha cousa que todo o mundo conoce, que son as notas de prensa. Aquí teño o Faro de Vigo, de febreiro do ano 2010, e máis hai multitud de escritos aquí, que o único responsable desta herencia que dictiga e sacho o Concello de Moaña eres ti, non son os técnicos, que eres o único responsable disso. E sabese máis, mira, está aquí, mira. En febreiro de 2010, dice Millán, na reunión que ten na Xunta de Galicia, e di Millán valora positivamente o traballo feito e é unha boa base
isto que metes no Pedroso, isto foi idea túa, do Pedroso para arriba, a Sabaceda, isto foi a idea. En la foto aparece el señor Millán y el señor Valentín. Ahora resulta que el nuevo gobierno, isto acaba de chegar e tiene o seu responsable, tía máis Valentín. Está aquí, pero ahora escucha con respeto. Vou te dicir, pois mira, escuta con respeto, para iso todos te escuitamos a ti. Entonces, na nota de prensa esta de febreiro do ano 2010, di José Manuel Millán e o señor Valentín Piñeiro trasladas a Santiago en a reunión, e vou a ler parte que despois vai a repartirle a todos os vecinos que a queiran. E di así: José Manuel Millán se mostró satisfecho por la propuesta presentada. Satisfecho por la propuesta presentada. Y fue eso. Eso fue lo que presentaste. Por favor, Millán valora el techo de que se hayan eliminado las posibles afecciones a las viviendas. A cales viviendas. Algunas viviendas sí, pero a todas no. Siguen viviendas afectadas. E máis, Millán Millán explica que deuse unha solución bastante aceptable para o ramal de conexión entre a Meixoada e as viviendas. Está aquí, se lle vai a pasar o vecino. Mire, usted pode decir o que queira, pero Faro de Vigo publica exactamente o que un dice. E usted dixo aquí que os veciños tenen esta nota. Eu sabe o que dixo, mire, esta herencia que deixou usted, como a outras máis, que non se vai a facer nunca, mentre estea gobernando eu aquí. Isto non se vai a facer nunca. En vez de mandarle a Santiago esa documentación como iso foi responsabilidade súa durante estes últimos 8 anos, porque iso estuvo aquí, estuvo maquinando iso, vou a donar ao bloque. Se pode vou a donar ao bloque para que vostede o que quereades facer por Moaña, romper Moaña por a mitad. Iso é o que seriedade sobra, porque un político, para ser político, primeiro que ten que facer é cando se equivoca, decir a verdade, me equivoquei. E isto somos responsables non ti solo, senón todos dos que levamos aquí. Eu levo 4 anos e digo que isto foi unha responsabilidade do goberno anterior. E nós tamén estamos aquí. E nós presentamos unha emenda, o Partido Popular presentou a alegación. E non me vou a pasar a ler toda a alegación, pero vou a ler o terceiro punto da alegación que presentou o Partido Popular, que está registrada no Concello de Moaña, que está registrada na Xunta de Galicia, por non ler todo, porque non teño por que cansar os veciños, pero no terceiro punto di: a circunvalación de Moaña entre a Porta do Sol e a Porta do Cego supón unha división física real das parroquias do Carmen e de San Martiño de Meira, no municipio de Moaña. Esta división acentúase cos importantes limitacións de accesibilidade obviada, ademais das consecuencias medioambientales da circunvalación de Moaña. É necesario esperar a que se estudien outras posibles alegacións, debido a que estes traballos requerirán as expropiacións de bens e dereitos de moitos veciños afectados polo trazado. Precisamente un proxecto definitivo para facer unha evaluación concreta do plan que isto era simplemente unha foto montase cando gobernaba o Partido en Santiago. E máis, na memoria do Plan Viario Integral da área de Vigo, que falábamos do Vigo Integral do 2008, e di, esta circunvalación, como é unha autovía urbana, se quería vender como autovía urbana, pero ustedes estuvo apoiando en todo momento, e a solución basábase en facer grandes obras, por exemplo, no seu paso por Reibón, por Pozo Negro, o Redondo e o cruzamento viario de Meira de Arriba, cos traballos da base en impactantes trincheiras e dos rexeiros que se estaban facendo en Ría Aldarca. Isto decía no Partido Popular, está aquí a alegación para presentarle a todos os veciños. Esta alegación foi presentada o 17 de setembro de 2008. Nós, o que dixemos no 2008, mantémonos. E esta herencia que usted nos deixou, esta herencia que usted nos deixou, esta vou a regalar ao bloque. Porque isto non se vai a facer en Moaña mentre estea gobernando o Partido Popular. Iso teno claro. E usted estuvo durante 8 anos de alcalde aquí,
Durante 8 anos estuvo maquinando por detrás dos vecinos, maquinando facer este proxecto. E nós nada máis chegar, o que fixemos foi poñelo a exposición pública na Secretaría deste Ayuntamiento, publicalo en prensa en varias ocasións, e sábados e domingos, para que os vecinos superan o que se pretendía facer como anos. Porque nós temos só un criterio, e o criterio que tiñamos en 2008 era que isto non se podía facer. E nós demos a máxima publicidade, porque usted en 8 anos, onde estaban estes vecinos? Onde estaban? Que non sabían o que se lle pretendía facer hasta que chegou o Partido Popular. Porque nós hemos publicado, nós hemos suposto aí, e nós, por lo tanto, o criterio que tiñamos no 2008 ven sendo o mismo criterio que temos os non vamos a partir moaña pola mitad. Iso é un invento seu que tiña, que os ten que recuar diante dos veciños de Moaña, porque isto era unha verdadeira locura que usted pretendía facer. E nunca os veciños estes superan desto. Sabían, falaban dunha circulación de Neira hasta a Porta do Cego, pero este en vez de chegar a Porta do Cego cambiou, non, vamos por Sabaceda, vamos por os Piñeiros, vamos por San Martiño reventando. Sí, señor, eu non falo por falar, simplemente aí están as notas de prensa e esa é a verdadeira realidade. Se usted lle tomou respeto aos veciños, ora, eu se me equivoco, o digo. Isto foi un invento seu, isto foi un invento seu, por lo tanto, usted tiña que... Pois sí, mira, estuve en 8 anos de alcalde e a miña intención era esta, me equivoquei. Pois iso que tens que decir, me equivoquei. Porque nós estamos de é unha persona que ten que decir a verdade. Unha persona que ten que decir